traballo da Xunta de Galicia foi excelente, así o reconoceu a sentencia, que non fixo ningunha alegación a errores ou a malas interpretacións da expropiación, nin bueno, o que ocorre é que a sentencia, a hora de analizar, son 5 señores, 3 fixeron unha sentencia en favor da Comunidade de Montes, pero hai dúas notas particulares que dicen a verdade. Porque unha das cousas por a que se rechazou a sentencia era porque non estaban autorizados os establecimentos de beneficio. Eso era mentira. E así o manifestou unha das magistradas que fixo a nota particular. E a outra era entendían que era porque non se pode expropiar a pasado, ten que se expropiar a futuro. Pode expropiar para construir unha nave, pero non se pode expropiar para construir a que hai. Non se pode expropiar para manter a que hai. Entón, eu con esa sentencia creo